O segundo Plan Estratéxico Provincial de Turismo engloba case medio cento de actuacións e máis de 250 accións operativas a impulsar daqui ao 2023. Unha estrategia global a todos os niveis co obxectivo de seguir modernizando e digitalizando un sector moi afectado pola pandemia. Este novo plan estratégico contempla novas accións que van a transformarnos. Nos van a transformar no eido digital, que é fundamental, na sostibilidade a que de ningunha forma podemos renunciar e tamén porque aposta pola capacitación do sector. O conxunto de actuacións e estrategias que se contemplan neste plan perseguen a recuperación do sector nos vindeiros exercicios logo do parón obrigado pola COVID, unha folla de ruta de Carmela Silva na que o sector público e o privado deben seguir camiñando da man. O documento que hoxe presentamos é o instrumento que ten a Deputación de Pontevedra para convertir as transformacións que debe facer o sector público-privado en oportunidades de crecemento sostible e intelixente. Busca tamén lograr un reto que a provincia de Pontevedra sexa recoñecida como o primeiro territorio do Estado como destino turístico intelixente. Queremos ser o primeiro territorio nacional certificado como destino intelixente. Hai que ter ambición. É que temos tanto de que presumir, que temos que poñernos altas cuotas e eu estou segura que imos a ser ese primeiro territorio nacional certificado como destino intelixente. O acto desta mañá serviu tamén para presentar a campaña É o teu momento, coa que a Deputación de Pontevedra vai participar en Fitur a semana que ven, unha apelación directa a volver desfrutar do destino Rías Baixas logo do parón deste último ano e medio, unha chamada a volver viaxar á provincia de Pontevedra agora que por fin chegou o momento.